Ao longo dos séculos, decenas de miles de persoas quixeron chegar ata aquí, o fin do mundo. O lugar ao que, segundo a tradición, partíase cara a illa na que habitaban os mortos, e o enclave que os cristiáns admiraban e temían. Pero que hai de verdade nas antigas lendas? É certo que hai xente que protagonizou neste mesmo lugar historias abraiantes que parecen sacadas dos vellos mitos? A Catedral de Santiago está construída na mesma latitude exacta que a Laxe da Moa, que é o cumio do Pedregal do Pindo. Os suevos, os celtas, os arios, non viñan en afán de invasión, sino detrás dun mito. É o gran mito da morte do sol. O camiño de peregrinación a Fisterra pérdese na noite dos tempos. É o antecedente do que hoxe se coñece como Camiño de Santiago, porque, como sabe todo peregrino, o auténtico camiño termina en Fisterra. O víspera de Todos os Santos nunca se debía de ir ao mar, porque o chaparez da Santa Compaña, ou nese momento que vas a faenar, nas redes teñen aparecido calaveras, esqueletos de xente que afogou no seu día. Hai vida despois da vida? Produciuse o contacto con ese outro lado? Hai científicos que parecen telo claro, despois de anos aplicando as últimas tecnoloxías a esta investigación. A diplomática portuguesa Anabela Cardoso e o seu equipo son un bo exemplo, porque os resultados que están a obter son espectaculares, xa que alguén parece estar a contestar desde o máis aló. Estando eu só, experimentando no meu pequena sala, onde fiz estúdio, uma voz surgiu da rádio e começou a falar para mim. Puedo asegurar que ningún de ellos estaba manipulado y que no había ninguna opción de fraude nesta experimentación. O volume era moi alto e semellaba como se alguén estivese a falar desde o interior dunha caixa. E me provocou grande susto, non diría temor, mas susto. Retiraron as válvulas da bella radio nas que se recibía as voces aparentemente do outro lado, e, sin embargo, as voces continuaban a pesar de faltarle este componente. Os romanos chamárona Finisterrae, o final da terra, porque máis aló crían que non había nada. Durante milenios, tanto reis como peregrinos ansiaron contemplar o sol mergullarse naquel mar misterioso, porque nin o poderoso xeral romano Décimo Xiuno Bruto, que conquistou Galicia no 150 a.C., atreveuse a navegar naquelas augas. E como outros tantos, tampouco quixo marcharse daqui sen presenciar este ancestral acontecemento sagrado que cada día protagonizaba o astro rei. Neste lugar chamado Fisterra, considerado durante milenios o último lugar da terra coñecida, era a zona onde podía ollarse por última vez como o sol mergullábase nas frías augas do Atlántico. E cando iso sucedía, a xente podía escoitar, a xente que se encontraba na zona de Fisterra, un laio moi lonxano. Esta lenda e outras similares fan que a atmósfera máxica que rodea Fisterra mantivérase durante milenios ata a actualidade. Pero vayamos por partes. Nalgún punto aínda descoñecido de Fisterra, situouse a cidade romana de Duio, gobernada por un sacerdote chamado Régulo, que custodiaba o Ara Solis, un altar de culto ao sol que os romanos reutilizaron para as súas cerimonias. A cidade de Duio entronca cos lugares que foron romanizados, entre eles está o Fisterra. E o Fisterra, a parte romanizada, é o Ara Solis, o culto ao emperador, ao sol invicto, que se mestura en santuarios galaicos. Conta a tradición que o pobo caldeo
que adoraba o sol, quixo saber onde se agochaba o astro rei cando caía a noite. Así que decidiron abandonar as súas terras e tirar cara ao occidente do mundo. Así, desta forma, chegaron a Fisterra, a última porción da terra coñecida. Entón, aquí, observaron como o astro rei mergullábase nas frías augas de Fisterra. Abraiados, moi abraiados polo seu achado, levantaron un altar en honor ao sol, o Ara Solis. Dende logo, hoxe en día non sabemos onde se atopa ese Ara Solis, perdeuse a súa pista. O único certo é que nesta historia, nesta lenda, mistúranse elementos do cristianismo e elementos do paganismo, exactamente igual que sucede coa ermida de San Guillerme, unha das máis populares, por non dicir a máis popular de Fisterra. Estamos na ermida de San Guillerme, a poucos metros do cabo Fisterra, un lugar cheo de lendas, tradicións e incluso ritos. A maioría destas lendas e tradicións están relacionados cunha tumba que está dentro do recinto, unha tumba antiga, escavada en pedra e que a tradición atribúe ao santo. Por unha banda, dícese que tamén esta tumba foi dunha bruxa chamada Orcabella que decidiu morrer e levouse consigo un pastor ao poner a tampa por encima da tumba. E por outra banda, aquí atribúese ao santo o poder fecundador das parellas. É dicir, incluso en datas recentes, hoxe en día, acuden os restos desta ermita parellas que non poden ter fillos e que piden a intercesión do santo, pero deben realizar o acto sexual dentro desta tumba. Este non é o único rito que existe en Fisterra. Hai moitísimos, especialmente relacionados co mar e coas pedras. En todos os santuarios da Costa da Morte hai ritos especiais, vinculados sobre todo a curacións. E despois teñen outras series de ritos que nos falan de unha cultura precristiana, non? Do culto ás pedras, do culto á fecundidade, do culto ás aguas curativas. Podemos xuntar unhas 120, 130 ritos ancestrais destacados no mundo lendario e sagrado da Costa da Morte. Desde os inicios do camiño, xa cristianizado, moitos peregrinos continuaban ata Fisterra. Que lles impulsaba a chegar ata aquí? A explicación atopámola nunha bella tradición celta, que asegura que en metade deste mar hai unha illa que van a parar as almas dos que morren nestas terras, a Illa dos Mortos. É a Illa da Eterna Xuventude, un lugar onde non existen as doenzas, un lugar onde se repoñían os guerreiros, incluso onde residían os mortos. É a illa que, por exemplo, os celtas chamaban Tirnanog, aínda que recibían outros nombres no contexto atlántico, por exemplo, Avalon, San Borondón, San Brandán, e que en Galicia hai varias destas epopeas que relatan esas viaxes míticos a estas illas. A crenza nese paraíso, nesa illa da eterna xuventude, é moi anterior incluso ao nacemento dos povos celtas. Segundo algúns especialistas, esa tradición naceu incluso na mente dos nosos primeiros antepasados, os indoeuropeos. Segundo na tradición moi extendida, as almas dos falecidos viaxan cara a illa da eterna xuventude. O camiño que seguen é a Vía Láctea. Estoume a referir ás estrelas fugaces. Por iso existe esa tradición tamén moi extendida de que cando ollamos unha estrela fugaz que cruza o firmamento podemos pedirlle un desexo, porque esas estrelas fugaces son as almas dos mortos que viaxan a illa da eterna xuventude. Polo tanto, poden levar o noso recado os deuses da illa da eterna xuventude. Hai relatos moi antigos que fan alusión ás embarcacións de almas, que se encargaban de levar os espíritus dos mortos máis aló do lugar no que cada tarde mergúllase o sol na auga.
Pois sí, existía ese camiño que había máis alá do Sol, ata aquí ao promontorio un céltico, un Annerium, que se chamaba antes de que os romanos o bautizaran como Finisterrae. Entón, pois sí, existía, contan os libros e os vellos, que sí, non? Que tiñamos esa tradición os corpos mortos ou tal, pois enviálos ao alén a través do mar. Despois é interesante tamén reflexar pois que antes do cristianismo xa existía esta ruta do Sol, non? O camiño das estrelas tamén hasta a morte do Sol, non? Co mar tenebroso, como chaman os romanos. A ver, aquí o Arasolis, que estaba en riba do cabo Fisterra, toda esta zona era unha zona de culto ao cosmos, ao astros, ao Sol. Co cristianismo mandan destruir ese Arasolis que estaba en riba do Monte Facho, no cabo Fisterra. E casualmente podedelo comprobar quen quira, pode coller un GPS e mirar onde construíron a Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago está construída na mesma latitude exacta que a Laxe da Moa, que é o cumio do Pedregal do Pindo. O Pedregal do Pindo é considerado o Olimpo celta, non? E casualmente, pois sí, colles a Catedral de Santiago, está na mesma liña, na liña equinoccial, con Catedral de Santiago, o Monte do Pindo, Pedregal do Pindo e a Lobeira, Cabo Fisterra, non? Esa liña equinoccial do Sol e da Lúa, non? Dos equinoccios. O camiño de Santiago recupera uns camiños anteriores, precristianos, pero a base está en que Galicia é un territorio mítico para todas as civilizacións mediterráneas, para o Oriente Medio, e incluso para povos moi afastados do entorno persa e babilonio, non? Si imos a esas tradicións, encontramos os mitos fundacionales de Europa, que falan dun camiño do oeste cara ao oeste, que é o camiño de moitos povos. Hai moitos povos que chegaron a Galicia que viñan arrastrando uns mitos, os suevos, os celtas, os arios, non viñan en afán de invasión, sino detrás dun mito. É o gran mito da morte do Sol e da renovación tamén. A Vía Láctea morre en Fisterra. Entonces, detrás dese gran mito de Galicia como o último, o que está máis preto do paraíso, o paraíso como unhas illas en frente a Fisterra que aparecen nos primeiros mapas, pois aí é onde se mete de cheo o Camiño de Santiago. E temos moitísimos datos de camiños anteriores a Santiago que falan desta tradición este-oeste. O máis próximo é a Calisianus dos romanos, un camiño que iba de Éfeso a Lugo, pero está tamén o camiño dos fenicios. España era a segunda Fenicia. Cádiz é un emporio mítico, é o camiño de Hércules, e hai outra serie de camiños dos suevos, dos celtas, dos arios, que vemos como foron transformados, reinterpretados e unidos ao Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago ten unha vieira que é o símbolo de Venus. Ese é a base, é a expresión desa sincronía, desa fusión de camiños, porque realmente non é un símbolo cristiano, é o símbolo da Dea, da primitiva divinidade que naceu en Galicia. As grandes divinidades ancestrais de Europa, que son femeninas, teñen a súa base en Galicia. O camiño de peregrinación a Fisterra pérdese na noite dos tempos. É o antecedente do que hoxe se coñece como Camiño de Santiago, porque, como sabe todo peregrino ben informado, en realidade, o auténtico camiño, a auténtica peregrinación, termina en Fisterra, non en Compostela. De feito, no século XI encontramos un documento no que se reflecte a preocupación polas moreas de peregrinos que chegaban a Fisterra e non conseguían hospedaxe. E tamén se sabe que os tribunais de Inquisición dos Países Baixos e de Holanda en moitas ocasións castigaban as persoas que provocaban ou que facían certos pecados contra a fe a peregrinar, pero a peregrinar non a Compostela, senón a Fisterra, e debían facelo pobremente ataviados, pobremente vestidos, descalzos e comendo só pan e planta. En Fisterra existe una tradición oral moi extendida.
que afirma que hai unha pedra baixo a que estaría o túmulo de Lupa, unha raíña pagá que, segundo a lenda xacobea, quixo evitar que os restos do apóstolo Santiago fosen enterrados en Compostela. Sí, despois outra tradición sobre onde está enterrada a Raíña Lupa, que está no Pedregal do Pindo. Os vellos, un señor aquí, Pepe do Fieiro, contrastando con eles, pois sí que está enterrada pola laxe da Moa. Eso foi-se transmitindo xeración tras xeración. Bueno, tamén tuve unha oportunidade fai tempo de conocer a unha medium espiritista, unha persoa moi interesante. Quiso conocer o Pedregal do Pindo, todo eso. Eu, sin comentarlle nada, pois dixen, oye, a ver, poderías dicirnos ou contactar con quen ti podas, a ver, os guías ou os espíritus ou que che din e tal. E, bueno, esa persoa foi moi curioso, non? Esa persoa subimos un día de chuvia, Lóstrejos, precisamente esa noite que hai un raio que afundiu a farola do Cabo Fisterra. E ela chegou ali, pois sacou as súas campanillas, os seus cánticos. Hai persoas que viñeron connosco que poden tal. Teño fotos de todo eso, e pois eso, chuvia polo norte, chuvia polo sur, nós cun sol. Ven unha persoa tamén cun detector de metales que dixo, conoce alguén que teña? Sí, hai unha persoa tal, ven connosco. Bueno, ela iba conectada, pois, co que iba conectada, coa outra dimensión ou cos guías, cos espíritus. En todo momento, pois, dixo, a ver, ahora indícame aquí, para aquí, pon o detector, vamos a... pájalle unha pasada que nos din que vamos a topar algo, non? Efectivamente, así que empezou a barrer co detector, dáballe unha sinal, empezamos a cavar os terróns de terra de erva e encontramos unha moeda do século, non me acordo, teño as fotos, unha moeda, e despois ali na laxe da Moa, ela pois nos foi, sin dicille eu nada, a ver se coincidía logo coa posesión onde dicía ese home vello que ainda está vivo, ahora de 90 anos, ou por aí, Pepe do Fieiro, e si, ela foi nos levando ali cara a zona sur da laxe da Moa, onde din que está enterrada a Raíña Lupa, non? No Códice Calistino falanos do rei de Dugion e da Raíña Lupa, porque aí métense de cheo con Fisterra, con Musía, non? No tema da Raíña Lupa, tamén do rei de Duio, son inventos, pero son inventos que fan a reinterpretar lendas ancestrais galaicas, que son lendas que nos vinculan co mundo céltico atlántico. A Raíña Lupa ven sendo unha soberana da terra. Ese é un mito indoeuropeo. Un mito indoeuropeo que encontramos aquí tamén na Costa da Morte, en lugares chamados Pé de Santo, onde aparecen petroglifos con ferraduras e con pés de santo, onde aí se facía un rito de unión do rei do territorio ca reina soberana, ca dona do territorio. Entón, a Raíña Lupa ven sendo Galicia, a dona do territorio, como sería Britania en Inglaterra. Entonces, hai que casarse ca reina para ter o dominio do territorio, para ter o señorío do territorio. Eses son mitos que aparecen nas lendas galegas, pero tamén no Irán, por exemplo, ou no oeste de Europa, non? Son grandes mitos da historia de Europa. Xa comentamos en capítulos anteriores que en Fisterra está moi extendida a tradición da Santa Compaña, a crenza de que unha procesión de almas errantes sai durante a noite para percorrer os camiños de Galicia. Pero non é a única. Existen outras lendas que modelaron os costumes ao longo dos séculos e que proveñen dos antigos poboadores destas terras. Aquí normalmente hai unha tradición na nosa terra, supoño que en toda Galicia, que os Viernes Santos e o Víspero de Todos os Santos nunca se debía ir ao mar, porque o che aparece a Santa Compaña, ou nese momento que vas a faenar, nas redes teñen aparecido calaveras, esqueletos de xente que afogou no seu día. Hai moitas historias sobre eso, non? Que sinte os cánticos da xente que está no mar á espera de que algún día que os encontren ou que recen por eles. Moitas veces pensamos que cada gaviota é un mariñeiro afogado no mar. Por eso, as gaviotas, as aves todas, son espíritus perdidos no mar que están a velar a por nós. E mirade para eles, cando vos cantan, cando vos falan, son eles que están aí.
Entón, hai que respetar as tradicións. Normalmente saltamos todas as reglas tradicionales, pero sempre lle facemos caso aos vellos. A veces nos olvidamos e de repente pasa algo extraño. Estás, sintes algo raro, que pasa, Dios mío, me bon. Estar de noite, sintes un ruido, algo que se move, que pasa aquí? Hai que marchar. Non se pode estar, hai que seguir cas tradicións e non fallan, porque estas cousas son tan extrañas por os humanos, pero tan reales por os que as entendemos e as vivimos e as creemos, de verdad. Respetad as tradicións, así digo vos que nunca vos pasará nada. Sí, despois outra das tradicións populares dos mariñeiros, pois contan que eso, cando morren os xente que está moi en contacto con mar, con esa simbioses co medio mariño, pois que non lles costa ese reencarnarse ou pasar a esa outra dimensión, e que moitas veces se reencarnan en aves, bueno, en jaibotas, en mamíferos, en arroases, golfiños, para seguir en ese medio mariño, son almas ou seres que lles costa moito desapegarse do medio mariño, non? Entón, pois, moitos mariñeiros, pois eso, hai un que conocedes máis tarde, un de Fisterra que ten moitas historias e moitas anécdotas interesantes coas jabotas, aparte de que eso non se din que non hai que matar as jabotas porque indican onde está o peixe, non? E, bueno, despois as baleas e os golfiños, os arroases, pois son mamíferos e seres bastante interesantes cos seres humanos, non? Todos vimos do medio mariño, todos vimos do mar, non? Un dos personaxes da mitoloxía fisterrá é o nubeiro, un ser que é capaz de manexar as nubes, incluso as treboadas, e que é propio desta zona da Costa da Morte. Incluso o padre Feijóo no século XVIII fala dun caso concreto no que achegouse ata aquí unha nube, baixaron dela 3 seres cerca de unha pousada, comeron algo nela e volveron a subir a nube e marcharon. E se por un instante imaginamos que a lenda se fai realidade, hai persoas que aseguran vivir o que contan os vellos relatos, a experiencia de Agustín Traba parece confirmalo, porque o seu estremecedor testemunho só admite unha posibilidade, que o que lle pasou foi real. Un día cando fun a pescar ali a Muniz, na zona de Fisterra, e tiña un compañero de lado, claro, estábamos pescando, entón estábamos con rapalas e vinilos, entón lanzo a caña e engancha un mascato. E o mascato tira por el, un mascato hermoso, ollos azules, unha maravilla. E vai, claro, vai a soltar, vai tirar ao mar, como casualmente o fajo eu. En ese momento o colle, aprieta-llo para que non lle morda, porque fai daño, retorce o pescozo e tira con el ao mar. É o pobre animal morto. Dios mío, se está aquí meu pai e ve esa tragedia. Entón, claro, ao día seguinte, volví a enganchar, moi despistado, collí unha gaviota. Aí ven a gaviota, e meu pai fondeara por fora de nós. Estaba mirando o feito. En ese momento, colle a gaviota esa e largalle un pau no lombo. E o cual o meu pai se sorprendeu, pero ti eres un salvaje. Deixa ir o pobre animal. Ti non sabes que Colón antes de ver terra o que viu foi unha gaviota, e que a mesma dixo, estamos salvados, ten que estar a terra cerca. Aparte de que elas sempre indican onde están os bancos de peixes. Deixa ir o pobre animal. E o pobre animal o tira ao mar, pero ela quería coller vuelo, pero non era capaz. Volaba, pero caía. Así 3 veces ou 4, hasta que se deixou ir ca corrente polo mar abaixo. E meu pai indignado, mirando por o pobre animal. E mira as cousas da vida, e cando, claro, meu pai, un cáncer, estas cousas, non, entón, en fase terminal, morre meu pai, e eu esperando aos da funeraria, co traxe para colocarlle a meu pai, ven o furgón, e de repente pousas unha gaviota encima do furgón, claro, non se cataron que non molestaba, nese momento sacan o féretro de meu pai do furgón e a gaviota métese encima del. E miran os da funeraria uns por os oito e dicen, que fai esta gaviota aquí? Aparta a gaviota. A gaviota non quería marchar, pero tuvo que apartarse, porque entón levan a meu pai para dentro, e eu estou ali mirando para meu pai, cando sacan xa listo de preparalo, nese momento ten un lagrimal de sangre. E o señor que estaba mirando para min e para meu pai, mirando, porque a sangre tira, non?
E meu pai aínda notábase que a sangre chamaba por min, a sangre del. Anda, e eu xa me emocionei, non? E que a mesma, claro, lévano para o tanatorio, e nese momento, claro, a xente amontonada na entrada, e a gaviota quería entrar, pero non había maneira de entrar, hasta que piteiraba nos cristales, e quería entrar, pero mire, e dille un señor que estaba ao lado de miña nai, Laura, esta gaviota nin que quixera entrar. Cala, se che conto, esa gaviota venha dar as gracias ao meu home, que un día no mar salvoulle a vida, que un tío collíoa, confundiua cun peixe, claro, a rapala, e doulle un pau e dixo, meu home, deixa ir o pobre animal. E así fui, e venha dar as gracias, non me dixas, e fai o nombre del Padre. E casualmente estas cousas pasan, non? Porque a min me ocurriu unha cousa, estando no mar, cando me collín un temporal, e claro, eso de encenderse o móvil, que a imagen de meu pai, entón daba apagado, e digo, non, estamos avisando que teño que marchar. E deixen o móvil aí, sin tocar, hasta que, claro, casualmente, a chegar ali ao abrigo do cabo e ir en popa, apagas o móvil. E ao apagarse o móvil, digo, isto é unha cousa extrañísima. Chego a Fisterra, amarro no pantalán un temporal que levaba as aguas do mar. É que dixen eu, vou ir ao cemiterio, era tardío porque eu estaba de noite con luna no mar, eran as 2:30 da mañán. E fui ao cemiterio, con algo de medo así, porque é unha alta hora da noite, e que sorpresa me levo cando chego ali, hai unha gaviota na tumba de meu pai. E eu miro para atrás, todo asustado, isto que é, Dios mío? E vai un cerco e a gaviota levanta vuelo para deixarme sitio e ponse encima dos féretros que había por riba de meu pai. E ele estuvo hasta que marchei e fuñe dar as gracias e que a mesma miro e ao marchar miro para atrás con algo de espasmo e de medo e a gaviota baixa e volves a poñer ali. E digo, isto que non a contar igual non é de creer. E estas son as cousas do mar. Fisterra é unha pequena porción de terreo da xeografía galega, pero sen ningunha dúbida un gran capítulo na nosa historia, porque entre estas agrestes e maravillosas paraxes as tradicións e as lendas aínda perviven. Sí, aquí, na terra do fin do mundo, a última etapa dun camiño sementado de estrelas. Desde hai décadas, investigadores e científicos de todo o mundo empregaron horas, esforzo e as últimas tecnoloxías de cada tempo para tentar contactar co mundo dos mortos. Unha destas persoas é a portuguesa Anabela Cardoso. Esta diplomática de carreira afincada en Galicia fala 7 idiomas e ocupou cargos de gran importancia no Ministerio de Asuntos Exteriores do seu país. A este impresionante currículo hai que engadir que hoxe en día é unha das expertas máis afamadas a nivel mundial en transcomunicación instrumental ou TCI. Pero que é isto? A TCI, que significa Transcomunicação Instrumental, é um método de tentar entrar em contacto com dimensões desconhecidas de vida. A TCI foi um termo designado pelo físico alemão professor Ernst Senkowski e pretendeu com este termo abarcar leque, abanico de fenómenos além das tais vozes que não se escutam diretamente. Dentro da transcomunicação instrumental, o caso mais impressionante, a meu juízo, é o das voces directas. As voces, concretamente na casa de Anabela Cardoso, se registraban voces directas de radio. Esto se realizaba con varias radios desintonizadas, algunas de las en frecuencias non comerciais, e as voces xurdían da propia radio directamente. Aí era unha cousa importante, eran todos receptores de radio, non había ningún emisor, é dicir, que alguén que non estuvera dentro do estudio non podía escoitar o que se estaba falando ali. Isto é importante porque en algúns casos se estableceron diálogos, noutros as respostas eran de acordo ao que se estaba a preguntar. Entón, non había forma de que ninguén que non estuvera dentro dese estudio pudera escoitar o que se estaba a falar aí. Pois começamos a experimentar em TCI
aqui na minha casa próximo de Vigo, com 2 amigos mais, Carlos Fernandes e Lola. E realmente começamos a experimentar com imagens e obtivemos alguns resultados, mas em muitos poucos dias, 2 semanas talvez, passámos a experimentar com vozes. Experimentámos com vozes desde o final de outubro de 97 e no mês de janeiro de 1998 tivemos os primeiros resultados de vozes que não se escutam diretamente para o ar, são as chamadas aqui psicofonias. E continuamos este pequeno grupo de amigos até que um dia, estando eu só em minha casa, eu experimentava não só com eles, mas também eu só. Mais vezes do que com eles, porque eles vinham de longe. Estando eu só, experimentando no meu pequena sala, onde fiz um estúdio, uma voz surgiu da rádio e começou a falar para mim diretamente, muito alto e com relação àquilo que eu havia acabado de dizer. Por minha formação em eletrónica, eu era a pessoa encargada de controlar e manipular todos os aparelhos eletrónicos que utilizávamos. Puedo asegurar que ninguno de ellos estaba manipulado y que no había ninguna opción de fraude nesta experimentación. Tras diversos intentos, Anabela Cardoso recibiu a primeira comunicación. Achábase en silencio, esperando resposta a unha das súas preguntas. A voz xurdiu dunha antiga radio de válvulas. O volume era moi alto e semellaba como se alguén estivese a falar desde o interior dunha caixa. Dizia mais outras coisas que suponho que se ouvirá a voz, mas dizia: estamos a ouvir tudo, queremos saber do mundo, queremos ouvir vuestras coisas. Estas 2 palavras em castelhano. Sim? E continuava, e eu a certo ponto disse: não ouço, embora quisesse dizer não compreendo, porque claro, debaixo daquela emoção não compreendia tudo, e a voz disse: isto é muito e muito difícil, outro mundo. E esta foi a primeira voz que ainda durou, respondendo à minha pergunta, e ainda durou 1 minuto e pico, suponho, de intervenção. E me provocou um grande susto, não diria temor, mas susto. Ademais de Anabela Cardoso, existen outros transcomunicadores que obtiveron resultados moi sorprendentes. É o caso do italiano Marcello Bacci, que ata aí uns anos organizaba unha serie de reunións na súa casa, no seu fogar de Grosseto, en Italia, reunións para contactar co alén. Ese contacto, esa comunicación co máis alá, facíase a través dunha bella radio a válvulas. Acudían á casa de Marcello Bacci persoas que perderan os seus seres queridos e procuraban unha proba de que se encontraban ben no máis alá. É curioso porque moitas destas persoas que acudían ás reunións de contacto co alén na casa de Bacci eran persoas que non coñecían a Bacci de absolutamente nada e incluso algunhas eran ateas. Inda así, moitas destas persoas incrédulas recoñecían as palabras, as voces dos seus seres queridos falecidos
que en ocasións incluso chegaban a identificarse polos seus nomes. E tampouco era extraño que nesas comunicacións tiveran lugar auténticos diálogos, auténticas conversas entre esas entidades do alén e as persoas que participaban nesas sesións de comunicación na casa de Bacci. Varios científicos experimentadores realizaron algunhas probas no estudio de grabación de Marcello Bacci, retiraron as válvulas da bella radio nas que se recibía as voces aparentemente do outro lado, e, sin embargo, as voces continuaban a pesar de faltarle este componente. É técnicamente imposible que unha radio funcione sin válvulas. Naquel tempo, unha muller desesperada acudiu a unha destas sesións co obxectivo de poñerse en contacto co seu fillo xa falecido. E de súpeto, algo aconteceu. Completamente emocionada, sostivo este incrible diálogo. Marco, mi rispondi? Mi puoi dire se sei con papà? Marco, ti prego. Ciao. Marco, ciao, ti abbraccio tanto con papà. C'è papà con te? Non dimenticare Realmente, com um grupo de investigadores, estivemos em mais do que duas sessões, pelo menos, em Grosseto, no estúdio de Marcello Bacci. Nas duas ocasiões, os comunicantes de Bacci falaram com cada um dos presentes no seu idioma. Na segunda dessas ocasiões, de repente e sem pré-aviso, eu comecei a falar para as vozes que saíam diretamente do altifalante da rádio de Bacci. Comecei a falar-lhes em português. E a voz começou, uma voz masculina, a responder-me em castelhano. E eu disse: olha, está bem, mas pode falar para mim em português, por favor? A voz demorou um pouco e em seguida outra voz apareceu que disse mais ou menos isto: tenha em conta que o mundo é grande e as línguas são tantas, mas dizem-me Alá que através das ondas da rádio se transforma na sua língua. Os comunicantes de Anabela din estar a falar desde a estación Río do Tempo, situada no máis aló, onde continuarían existindo os que xa faleceron. O interesante destas experimentacións é que hai outros grupos en Luxemburgo e Alemaña que gravaron resultados comparativamente semellantes. Então, os meus comunicantes identificam-se como sendo o grupo português da estação Rio do Tempo. Uma estação tem um significado, suponho, de ser uma espécie de centro onde, nessa dimensão seguinte, se pode comunicar com este e outros mundos físicos que os haverá. As estações realmente são, de acordo com o que informaram os comunicantes em Luxemburgo, por exemplo, são centros onde os contactos mais avançados, mais sofisticados de comunicação, como as vozes diretas de rádio, as chamadas telefónicas, as imagens que aparecem nos monitores dos computadores e na televisão de Adolfo Holmes, de aí procedem dessas estações. Os contactos psicofónicos aparentemente são já um nível muito menos
controlado e podem ser, talvez, tanto quanto podemos saber, evidentemente, já de origem individual, isto é, do sujeito que se comunica, que em geral se identifica como falecido e que diz que vive noutra dimensão, para além do tempo. Eu participei em muitíssimas ocasiões nas sessões de experimentação de Anabela Cardoso coas voces directas. É certo, dou fe de que moitas delas había unha interacción clara, outras moitas mencionaban os nosos nomes. Por exemplo, a mí en referencia chamáronme polo meu nome o meu apelido, o sea, Carlos Fernández. Alguén coa formación de Anabela Cardoso arriscaríase inventar algo así, consciente de que está en xogo o seu prestixio de anos? Seguro que non. Ademais, son moitos os investigadores internacionais que acudiron ao seu laboratorio e do mesmo xeito que ela obtiveron voces moi abraiantes. Por los espectaculares resultados que tiña Anabela Cardoso, comenzaron a ser investigados e visitados por numerosos especialistas de todo o mundo no campo da supervivencia a morte e da transcomunicación instrumental. Un deles foi David Fontana, un catedrático de psicología xa falecido, pois él participou nunha destas sesións de investigación e sin decirle nada a Anabela previamente, invitou aos comunicantes a que repetisen unha frase que él tiña pensada. Pedeulles que repitiran "How are you?". E as voces inequívocamente, con toda claridade, repitiron esta frase literalmente, o cal nos dá unha idea de que non pode ser un error de apreciación. Algúns dos investigadores e experimentadores no campo da transcomunicación instrumental, cando morren, ponse en contacto, dende alén, con outros grupos de experimentadores e de investigadores neste campo. A mensaxe é simple, que existe vida logo da vida, que todos somos almas inmortais e que o noso paso por este mundo, por este planeta Terra, é simplemente un lapso de tempo moi breve nunha existencia absolutamente infinita. É o caso do transcomunicador lituano Konstantin Raudiv, que morreu no ano 1974 e dende entón, en certas ocasións, púxose aparentemente en contacto dende o alén con grupos de experimentadores e investigadores no campo da transcomunicación instrumental. Baixo a coordinación de Cardoso, anos atrás desenvolvéronse unha serie de experimentos na Universidade de Vigo e nos estudos de grabación profesional Metrópolis. Experimentos nos que participaron investigadores de sona internacional. E os resultados foron aínda máis espectaculares. Unha parte dos experimentos se realizaron dentro dun estudio de grabación que non só está aillado acústicamente, é dicir, non é posible que se capte ningún sonido de fora, senón tamén está aillado das radiofrecuencias, é dicir, ni nos teléfonos móviles, ni nos radios, ni ninguna radiofrecuencia pode entrar aí. Aínda así, graváronse voces. Nunha das sesións de experimentación dentro deste experimento en condicións de control, pois os investigadores preguntaron polo tempo, si era un tempo igual ao noso, ou dese outro mundo seguinte. E a resposta foi: é distinto, sí. Algo que pois, en moitas outras comunicacións de Anabela Cardoso e de outros investigadores ao longo do mundo se repite. As vozes que falam comigo por vozes diretas de rádio identificam-se muitas vezes, umas vezes a meu pedido, outras vezes espontaneamente. Aconteceu e acontece frequentemente as vozes dizerem-me: "Oh Bela, olha, eu não posso responder diretamente. Desculpe, não posso. Sinto ouvir. Sim? Bela é o meu nome que me chamou sempre a minha família de infância. É o pai. Ou sou o Luís.
Luís era o meu falecido irmão, que se chamava Luís, e que em várias ocasiões, inúmeras ocasiões, falou e disse: sou o Luís Cardoso. Meu pai chamava-se João Cardoso e também já disse muitas vezes: sou o pai, sou o João Cardoso. No caso do meu irmão Luís, apareceu uma voz muito nítida que disse: sou o Luís. E eu ouvi e disse: és tu, Luís? Meu irmão Luís. E a voz disse: sou o Luís, com certeza. E continuou falando, que eu agora não me recordo o que disse, porque isto foi há uns anos, mas várias vezes se identifica como Luís, ou sou a mãe, ou sou a tua avó, ou sou a Nisha. A Nisha era uma cadelinha minha, falecida, pode-vos surpreender, mas os animais não humanos têm o pensamento e o sentimento como um humano ou mais. Então, nesse caso, o comunicante disse: sou a Nisha. E eu ouvi e disse: és tu, Nisha? Mami, que lhe chamava Mami. E ela disse: sim, e uma voz muito bonita, de que eu gosto muito. Geralmente, sim, identificam-se. Às vezes, não. É probable que non haxe asunto que esperte máis interese no ser humano que a confirmación de que a vida non finaliza co último alento. Pero hai motivos para a esperanza? Na experimentación de Anabela Cardoso creo que inequívocamente hai alguén que fala do outro lado, senón sería imposible explicar todas as respostas e as concordancias entre as preguntas e respostas que hai e a interacción que hai na súa experimentación. Non teño dúbida que os aparellos non están ni manipulados ni hai posibilidade de erro. Alguén contesta do outro lado. As vozes que falam comigo e que têm falado e falam com outros operadores da TCI identificam-se geralmente como falecidos que falam de outra dimensão, para além desta física. No meu caso particular, os meus rádios estão, por casualidade, chamemos-lhe assim, sintonizados em frequências, todos eles, eu tenho 5 rádios, sintonizados em frequências que são para uso exclusivo do Estado, nas quais, como imagina, não entram emissões de rádio normais, nem outras. Nunca entrou nenhuma voz que não fossem as que falam comigo. Por conseguinte, isto, em conjunto com a história da TCI e com as afirmações que fazem os comunicantes, pois convence-me com certeza que eles são quem dizem que são. Os meus rádios são todos receptores e não são emissores de rádio. São receptores de ondas de rádio. Eu estou absolutamente convencido que estes contactos co alén son certos. Probas, eu penso que hai de abondo. Pero neste fenómeno da transcomunicación instrumental hai un aspecto, eu creo que especialmente interesante. En moitas ocasións, esas voces informan os investigadores sobre como é o máis alá. É dicir, que nos espera logo da morte. Din que cando falecemos pasamos a outro plano de existencia, un plano de existencia ao que van a parar todos os seres vivos de todos os planetas do universo, incluídos os animais e as plantas. Durante anos non foi máis que unha crenza sen probas, pero agora, grazas ás novas tecnoloxías, están a obterse impactantes resultados que están a poñer en alerta a científicos de todo o mundo. Porque estes contactos parecen confirmar que, no alén, alguén se está tentando comunicar connosco.